Tengo un nudo en las cuerdas que ensucian mi voz al cantar. Tengo una culpa que me aprieta, se posa en mis hombros y me cuesta andar. Pero dibujé una puerta violeta en la pared y al entrar Nos podemos levar pantalóns porque os homes non poden levar saias. A roupa non ten xénero, eliminemos os estereotipos. As saias non queiman, o que queima é a sociedade. Somos o que queremos ser ou o que os demais queren que sexamos. Se ti non rachas os estereotipos, polo menos deixa que outros o fagan por ti. Que poña non cambia o que son. Que ninguén che diga como debes vestir. Racha cos estereotipos. Os estereotipos non van comigo. Ti non tens que cambiar, o que tens que cambiar é a sociedade. Ella porque quero, non por facer o ridículo. Ser ou non ser. Esa é a cuestión. Que poña saia porque me peta. Se a non le ten unha saia unisex, será por algo. Rachade cos estereotipos. Sobre todo os rapaces que son os máis afectados polos estereotipos de género, que esteades hoxe aquí e que esteades tan guapos con esas saias. Así que para vos, un gran aplauso. la que fue